Que pasa, parroquia? Como andamos? Benvidos unha semana máis a Lume de Carozo. Que pasa, parroquia? Como andades? Bueno, ti que, Will? Eu nada, macho, esta semana que movidita. Ti sabrás, como conta a chegou? túa semana, William. Buah, pero a miña semana moi triste, macho. Que dis, Foi protocolar, currar e na máis, que, joder, é iso que, sabes, o sea, a Navidad mal. Invadeute o espírito navideño xa? Un poquito. Sí, Sí, non? xa temos aquí, entendes, o arbolito, Hombre. el Lume de Carozo, máis navideños que a nadie, cabrón. Especial Nadal, o único especial que ten Sí, é que hai sí. aquí un puto árbol. Menos mal que fun esta semana por el. Hostia. Boa, cheguei tardísimo, pero bueno, o que hai? Que va, pero normalmente cando se pon. Home, joder, hai que aproveitar o mes. Entendes, estamos a mediados Xa, do mes, bueno. eu aquí como unha rémora. Gastar Buah, que corriente e... Hombre, eso propio. hai que mover a economía, sempre digo. Que opinión? Gustan as navidades, William? Pois sí, a verdade é que sí. A min tamén, Está é unha emoción aí, unha cousa que te invade. Joder, vexo aí os calles os renitos, alumbradas. Buah. Fuches a Vigo. Va, que Falando un pouco de luces de todo. Nin fun, nin penso ir, No. vamos. No. Que va, tío, para ver luces, me cago en Dios, tampouco son tan impresionantes, Nós fomos, está, Sí. oye, está chulo. Sí. O sea, como destino va a dar unha turístico, volta, pero home, a ver, eu Vigo que- ben, non? Viva Vigo, me cago en Dios. A ver, a min costame entender un pouco esta peña que colle as vacacións e vai a Vigo a un hotel e botar ali unha semana en Vigo, ver. Eu que sei. Hostia, Sobre todo aquí- neste tempo que está petado, sabes? E diste, va, vou o resto do ano que igual vou comer aquí e lá, fago Vigo algunha cousa é un turística. puto infierno, tío. A ver, non quería Eu dicir así, eu pero- non piso. No, a ver, está guai porque ten moitísimo para facer, pero Bueno, está sí, home. tá bonito. Está bonito. Está bonito. Bueno, cando queiras dalle car noticias ou Bueno, espera, porque vou contar eu a miña Veña, semana va. porque foi un pouco intensa. É verdade que eu son un desgraciado, non che preguntei, díxeme que tal a semana. No, William, non que sei que te tal? importa unha puta mierda, Décheme vale, pero un abrazo, un beso, aquí o protagonista son eu, vale? Casi Que quede dou unha claro. patada, non? Ah, que mal, tío. Va, a ver, pues nada, o máis destacable que foi é que nos hackearon todo. Buah. En plan, creo que me entrou un troyano no ordenador, hackearon o Twitter de Lume de Carozo, o meu Insta, o Insta de Lume de Carozo, e E- outra conta de Twitter que tamén tiña, tamén me hackearon. Pasou o Twitter a ser japonés, o Instagram turco. No, en Twitter, Pero- tío, era todo de criptos. En plan, solo escribe un... Buah, pero non te hackearon, cho outro día, verdad? No, pero ademais é o mismo. Ti eres un porque na comunista outra traballando na sombra. No, é unha outra conta de Twitter que tamén uso, tamén me poñía rollos de cripto. En plan, Que dis, sabes, tío? sí, é todo eso. De feito, Vou me despelotar un pouco, me puxen nervioso co tema. pois o tipo que nos hackeou en Twitter, o sea, fixo moitas máis interaccións que nós, porque Sí. non escribimos nada, nin fixemos nada, e o tipo, en plan, respostas un montón a de... No, Joder, tens que pero comprar entérate esto quen é, aquí". macho, que igual había que contratalo. Sí, va, pois ao final, isto que dixe no outros tal, cerramos a conta de Twitter, xa Sí. está. Literalmente, para o que sirveu foi para é facer que- publicidade das criptos, o sea que moi mal. Sí. Nada. Só nos pois, dá de dolor de cabeza, macho. se queredes, empezamos ca sección de noticias. Bueno, o podcast de hoxe vai a ser así pouco político, non? Un pouco variadillo. Eu quero facer un pouco A min gustoume un pouco, Sí. Sí, Eu dixo, va, a William isto non lle vai molar porque vou No, empezar sí. a dar a chapa. Pa, pero un pouco de chapa sempre está ben, dala. Bueno, a ver, eu agora a primeira noticia, non? Que xa non é porque sea a máis graciosa ou non, é porque é unha puta noticia que collín de La Voz de Galicia. Solo vou a leer o titular, Así contribuyen los bancos al desarrollo de un país. Oh, pero o titular está chulo, Chulísimo, vamos, o sea, literalmente un puto medio privado que é un banco. Tío, pois eu non sei que putos intereses terán La Voz que cos bancos, que son o puto demo, que son os putos ladróns, e lavan a puta cara na Voz de Galicia. Xa. E todo isto, bueno, vamos a ver, el sector bancario no es ajeno a la situación de incertidumbre actual, claro que no. O sea, ganan pero- máis, a río revuelto ganancia de pescadores. Claro, pero lea aí a noticia, que tipo de publicidade é o tema? A ver, non é que sea publicidade, o sea, o que pasa é que é unha noticia que claramente ten intereses detrás. Porque coño, Sí. la Voz de Galicia vai a poñer unha empresa privada. Ademais, este xusto creo que era Santander, non? Eu creo que a noticia A ver, pode ser tamén porque non ten que poñer. tiraba, sí, vamos, é que poñen mentiras. Vamos a ver, o meu veciño chamalle sempre de que lle vai fozar o jabalí na veiga e van ali seguido. Eu que sei. Contribuyen os bancos a... Bueno, poñémolo como pregunta. Contribuen os bancos ao desarrollo dun país? Depende como mires. Actualmente sí. O sea, no noso país sí. Depende. A ver, como me... Todo como, contribuye, pero como Como tuerca do sistema, o mellor sí. Claro. Pero al desarrollo, máis a joder que a
Sí, que a axudar, depende como mires, claro, o sea, Hai falando... 50.000 Os bancos son o puto demo, as cláusulas suelo, que isto, Bueno, que lo iremos outro. despois aí, non? Ou quero xa entrar agora en o materia. dos bancos é o único isto que traio. Pois eso, e a todo isto viña ao tema que vamos a falar despois, Sí. de que a democracia non funciona. Sí. No, pero sí que é Hostia, verdad, porque hilando fino. o punto que llevo a dar é, tío, se ti, un medio de comunicación como un periódico, La Voz de Galicia, ti queres formar, por exemplo, pois eso, a túa opinión, se ves noticias de ao final, sobre todo de política, non? Porque é o que despois ti vas a ver ao mellor reflejado pois nas urnas, quen sale, quen non. Se ti formas a túa opinión a través de medios de comunicación, pois eso, periódicos, cadenas, Sí. que teñen as empresas privadas teñen intereses neles, o sea que pues, eu que sei como farán, tío, daranlle pasta ou non sei como coño son. E os partidos igual, que están Sí, claro. subvencionados por empresas privadas. Tío, como vas a formar a túa opinión se todos os medios de comunicación están privados e sirven a aos intereses das empresas privadas, sabes? Ese, bueno, despois profundizámolo máis e tal. Sí, eu penso que iso está despois ben traído polo tema bueno, xa falaremos dentro dun pouco. Dios, hoxe vens unha chapada, Hoxe ves unha chapada que vos ides cagar. destas infumables. Sí, sí. Bueno, pues nada, siguiente noticia. Esta foi moi sonada estos días, ¿no? Sale a celebrar el cumpleaños en A Coruña, aparece desorientado semidesnudo y con la cuenta bancaria vacía. Podría ser ti un sábado á noite. Sí, é que ademais, bueno, pois tranquilamente. É que sí. Bueno, vamos a ler un pouco máis da noticia, ¿no? El joven sospecha que fue víctima de algún tipo de sumisión química que anuló su voluntad y presentó la denuncia ante la Policía Nacional. En la Policía Nacional. Outro tema que está moi na palestra, non? Pode ser, a ver, sumisión química. É que a noticia inteira é que o tío... A ver, ser o da sumisión química está mal, non? O sea, quero decir, Bueno, a ver, claro. Quero decir, está mal. Non lle podedes droga á xente, polo Xa. menos se non vos la piden. Claro. pero sí, como é picardo, eso pasoume a min, O sea, pasouche mesmo que saliches cunhas amigas un sábado á noite. O sea, eso foi o que lle pasou ao chaval. Saleu cunhas amigas un sábado á noite. Non sei, non teño tan profundizado, igual sabes ti. Bueno, eu sí, eu investiguei moitísimo sobre o tema. Así que ahora calas ti e deixenme falar a min. Vale. No, pero eso, que saleu cunhas amigas un sábado á noite e someteron-no. Botaronlle Pero as droga no amigas? colacao. Non se El non sabe, Non se claro, sabe. el perdeu a memoria. E non lle acorda nada. Ten unha laguna grandísima e non ten cartos na cuenta tampouco. Buah, en realidad que putada, sobre todo o de que che rouben os cartos. Porque Hostia, che tío, boten droga, levántaste é outro día. Ba, pero ti estás ali no cuartelillo, eres o policía e apareceche un tío en calzoncillos ás 5 da mañán dicindo, non me acordo de nada, estou sin un carto no banco. É que faz botarlle unha manga, farlle un café para a denuncia. Pegaría xa risa increíble. Va, sendo un policía, tipo, sí. ti No. Bueno, ve moita cousa, ve moita cousa. Ve de todo e tal. Cal foi a túa peor borrachera da historia, William? Buah, tuve moitísimas. Pero a peor. Eu estaba. A peor igual... Hostia, pois non sei. Nunha festa, bueno, en Callobre, creo que foi das peores que tuven, que agora non podo beber vodka. Ainda che quedou reflejo. Ainda me quedou que vi casi unha botella de absoluta eu solo. E bueno, pasoume como a coruñés. Ningún tipo de extremonía. Que iba a facer se non me daba levantado? Eu daba allí ao meu corpo non respondía. Hostia. Entendes? Eso podría ser eu. Pois igual me fixaron sumisión química e eu non teño recuerdo. Sí, eu máis das veces non teño recuerdo. Machácame vivo, chuzos, non hai maneira. No, joder, é unha... Acabaron comigo ese día. O sea, non sei que me fixeron, eu salín cos colegas e algo me botaron que... O primeiro recuerdo que teño foi despois de 4 horas de eso. O sea, que algo pasou. Cal foi a peor extremonía que fixaches así trompa como a un mandril? Buah, por non sei, tío. Va, que ti eres manso. Ahora non sei dicir. Home, a ver, teño feito cafre bastante, pero así chiquilladas. O que sei, sí, claro. Chiquilladas, Pequeña, ¿no? menudeces. Sí, pequeñas jodas, así, bueno, para pasar un pouco o tempo. Para darlle un pouco de picantillo ao asunto. Bueno, pois mira, eu se che conto a miña peor borrachera. Porque é que foi unha noite moi intensa, vou non contar. É que ainda vai que che acorda, porque a mí non me acorda, se fora coñas. A ver, a mí sometíame sempre. Eu teño lagunas de claridade. Hostia, chaval, A ver, hai claro. moitas horas que non me acordan, pero como É como muchísimas. todo o guai que me pasou estaba máis Sí. ou menos xa restaurándome, aí tal. Sí. Pois eu nada, tuveron unha cena de clase e tal, salí nada, como
cheo como unha burra, estaba xa na cena, buah, borrachísimo. Ai, sí. Hostia, Edu, ese tío que está Espera, no chat. ponte un pelín para la. Vamos a facer así. O sea, para la. No, ao revés. Arrédate de min, que non te Mira, quero vou contar a ver. miña peor. Dai. Vou contar. Vai, que ese é moi humillante, tío, que sabe o tipo este que de Peppermint O sea, no chat. non ibas a decir a Maer, jorda, ibas a decir a unha que se pode contar. Que o meu sistema nervioso estaba máis jodido, pero despois hai Claro. outra que, bueno, va, pues, o tema. Dalle caña. Tuveron a cena de clase, estaba borrachísimo, fora a ruta, xa borracho como un banderil, caín polas escaleras de ruta. Buah, acórdame que despois, gastei, non sei, o sea, xa iba borrachísima, igual gastei 50 pavos en cubatas nunha hora. Isto pasou mesmo con este chaval. Sí, en ruta había un camarero que era negro e tiña rastas. Tío, eu non sei, tío, eu era demo, o sea, eu estaba borracho como un animal e non sei en que momento, tío, veña fixenlle así na rasta. Sí. Pero, en plan, joder, eu desde o meu bo corazón, en plan, dicía, joder, Digo, tío, que guapo, claro, ¿no? Se eu estaba allí, iba a agarrar así e darlle unha chapaza e dicirlle, buah, tío, bola. Aparte pegache bastante, tío. Ti ese estilo mola e tal, estou seguro de que usaches a boa fe, rollo Sí, que... o sea, eu tamén estou seguro de que o fixen a boa fe e tal. Que se Non me quiso- pareceu moi ben. Bueno, total, que nada, despois xa estaba borrachísimo en ruta despois vamos, eu xa estaba morrendo, non sei por que estaba en pé. Sí. Pero acórdame que antes de marchar, o sea, todo isto a mellor eran tranquilamente as 2 da mañán, Sí. Ou, vamos, non creo nin que foran as 3. Salín, fumei un canigüey cunha chavala e aí fixen. Non me acordo de nada máis, tío. Aí, primeira hora, Por que coa era unha mesa. laguna. Despois, en plan, claro, salín, creo que salira por ruta pola porta de abaixo. A todo isto, en plan, levárame miña irmán a Santiago, non? Porque era unha cena de clase, estaba en Santiago, levoume miña irmán no coche e tal. E logo eu debía de estar tan trompa cando salín de ruta que debín de pensar que fora no meu coche. E eu cando iba á clase, Joder, sí. aparcaba na escalinata de Sar, en plan, ali cerca da zona bella, non? Sí. Ahora creo que xa non se pode aparcar ali. Pero bueno, eso, eu creo que aparcara por ali. Entonces, claro, eu salín de ruta e dixen, borracho como un banderín. Eu non tiña o meu coche porque me trouxera a miña irmán. Pois nada, fun a donde aparcaba normalmente o meu coche. E tío, ademais é que me acorda, porque foi esta puta chave. E cheguei ao aparcamento, borracho, claro, como un banderín, abaneando así como o meu calita facía. Claro, porque é a única que ten algo negro. Dixen, a ver, Hostia, non tiña pila, cabrón. Non tiña pila. Claro, non é- tiña nin a chave do coche porque non me trouxera. E nada. Ainda me extraña que se acorde eso, tío. Porque, Sí, porque esos hostia. momentos foron así De algo de lucidez. claridad. E bueno, pues nada, ao final estaba xa máis en Sar, borracho como un mandril. Iba a dormir no piso de miña irmán, que foi a que me levou, e deu unhas chaves do seu piso de estudiante, sabes? Que ela tamén vivía en Santiago. E dixen, dorme no meu piso e tal. Pois claro, cando caín en ruta polas escaleiras, debeu de ser máis ou menos por ali que perdín o puto abono do bus con 140 pavos máis as Joder. chaves do piso de miña irmán. Pero espérate, porque claro, eu non sei en que momento, non sei se lle falei a miña irmán, rollo de igual eran as 4 e tal, e creo que lle falara en plan, pásame o número dun taxi. Sí. Menos mal que non veo, porque non tiña nin puto euro encima, pero... Claro, borrachísimo como un mandril aí, falando con miña irmán ás 4 da mañán. Dixo, mi má, como va, non sei que. Dixo, nada, sabes, miña irmán, claro, rollouse un pouco. Dixo, a ver, Sí. pero onde estás, non sei que faz? Nada, vou chamar un taxi. E ti aí falando un idioma inteligible aí. Sí. E collín, e chamei a un taxi. E claro, estaba tan trompa que non me entendeu. Eu dicía, estou aquí na escalinata do Sar. Que me Non sabes, te baixo da ribeira do tren. Que mire cantas veces me pasou eso, aparte, sabes, de chamar ao taxi e pensar, vou intentar falar ben, poñerme serio. Sí. E claro, a mí gustaría meter esas grabacións de a ver como carallo estaba falando, porque despois está o taxista preguntándoche 20 veces que carallo estás dicindo. Sí, E ti sí. pensando que estás falando ben, pero creo que no. E ademais é un momento super violento, porque dices, tío, estou chamando aquí ao taxista ás 4 Sí, sí. da mañán, tú non le vas sacando da Sí, cama, tío. Mira, me voy. Ti poñéndote dereito aí, rollo, estou perfectamente, vou intentar disimular. Pois eso, por nada, que despois de que fixera así polo aparcamento buscando o meu coche, porque aí, eu non sei, debeume de acabar de subir a borrachera. Sí. Pois nada, pois chovía un pouco. Collín, vomitei así algo por riba. Eso para esta, eso sale. Eso limpia os Sí, intestinos. sí. De vez en cando está ben, como facían os romanos. Está... Quedei nun portal, en plan, botaba así nun portal como unha momia, dormindo a mona, o sea, na puta calle, cas pernas atravesadas na acera, chovendo, e nada, aí a 6:30 ou tal, recobrei a conciencia, xa, o sea, seguín pola escalinata de Sar, fun pa diante do Corte Inglés, collín o bus ás 7 da mañán, e pa a puta casa. Como fresco como unha lechuga, macho. Con 200 euros menos, devolvido por riba. Valeu a pena. Como anécdota. E non denunciaches?
Hostia. No, porque eu... Joder, tío, Da ¿por policía qué? non me fío, Bueno, é verdad. Solo foi por eso. Bueno, a outra... Hostia, tío. Terrible. A outra borrachera que vi de Peppermint en el chat. Sí. Nada, emborrachismo en Santiago. Bueno, tuve aí uns problemas técnicos e iba a dormir na súa casa, tal. Nada, avisei no día e tal, cheguei borracho como un mandril vou obviar un detalle, pero bueno. El sabe que detalle, pero, hostia, é verdad, cando, mira, na de antes, cando subían o bus a 7 da mañana hasta sí, claro, iba fatal, iba agarrando así polos asientos, e había un tipo Buah, que aí típico que es. debía de ir po instituto a 7 da mañana, sabes, pois a cacheiras, e iba así, e fixenlle na cabeza, sabes, iba agarrando os asientos, eu, Sí. sabes, non iba dicindo se había alguén sentado, había alguén sentado, fixo pago na cabeza, sabes, intentando Sí, como sí, se me sí. agarrara o asiento. Eu tipo, sabes, puxoseme aí a vociferar e literalmente, tío, así, o sea, ignorei no en plan, tío, Sí, non sí. teño energía para decirche nada, en plan, nin perdón. Hostia, te imagínate, vas ás 7 da mañá pro instituto e ven aí un tío borracho como un can e ainda che agarra a cabeza de mala maneira e ti... Volvido, sí, tuvo que ser. Buah, a túa mellor versión, Sí, sí, increíble. Ese día pon entrevista de traballo e ibas... Buah, sería, hostia. Buah, tío, eu sobreviví de puto milagro, eu non sei como tal. Bueno, mira, esa outra que di de Peppermint en el chat, nada, pues estaba borrachísimo, dormía na súa casa e meteume na ducha. Sí. Que eu non daba. Hostia, chaval, pois pues, és un home grande, xa debe permitir... Ele é pequeno, Na súa mellor forma, Eu enchufoume, de feito... Hai unhas fotos. Teño que enseñar. Bueno, sacarémolas un día en primicias, Sí. chegamos aos 100.000 followers. Sí. Bueno, eso, seguimos con as noticias porque nos liamos aquí un pouco, pero bueno. Dalle duro, Non pasa nada, eu pero, creo pero sempre foi- que te líes, pero isto está ben. Sí. Vamos a ver. Mala noticia, Esto a mí non me gusta Hostia, nada. pero me puñar nervioso. Que non sei o que vas decir. Cerrados varios polígonos de bateas al aparecer manchas de hidrocarburos en la ría de Arousa. Joder. Prestige 2, Hostia, tío. Vin outro día tamén unhas fotos que estaban aí quitando, trapallada, pero que carallo pasou? A ver, Así que falando ben. hubo un barco creo que era cerca das Ons, que é o barco Wek Bermer. Sí. E nada, tuvo un vertido. Un vertido destes de crudo. E están chegando varias as manchas de chapapote a varios sitios, o Grove, a Pobra. Eu vi unha noticia que creo que van ter que pagar 230.000 euros polo vertido. Joder, e tal. tío. Pero bueno, pues nada, eso, que moi mal. Outro ataque contra a natureza de Galicia. É que iso é un putadón, porque ao final, sí, teñen que pagar, pero é como un pouco... Xa, Bueno. seguro que ao final o que ten a batear non tampouco lle salvan de nada, sabes? Home, seguramente. A pérdida que teñen. É a nós, joder. Xa, tío, é que, joder, eu é moito de... son moi petado con este tema, non? Pero é que, literal, chapapote no mar, no monte eucalipto, minas... Acaban con nós, é que nós decimos medio de eólicos. coña, pero ao final é que No. temos toda a razón, non O é máis? sea, a política colonial que hai en Galicia, como explotala como se fora unha colonia, eso a mí tampouco me gusta moito. Pois despois falaremos como montaría Galicia, como como organizaría Galicia políticamente e socialmente. Pa que iso non pasara. Sí, eso vai a estar interesante e tal. E bueno, última noticia, se tal metémonos un pouco máis en tema ou falamos un pouco máis libremente. Que colleron a un narco gallego destes potentes, non? Esta noticia interésame, é verdad? Si, estaba vendo por encima e é bastante chavales, peculiar. Sí, sentímolo, a farlopa Vense vai fariña subir, dous. Buah, pois é super chungo, en plan... Por eso digo que, joder, acaba, que che estou xa o cortando. nombre que ten, mira. Capturan al narcotraficante gallego conocido como El Matador. Xa ten nombre de, sabes, por exemplo, ti dinche... De Alfa Male. Claro, pero ti dinche Sito Miñanco. Sí, tipo... ten que ser chavalazo. Sito, sabes? Sí, Sito, Sito Miñanco. Como vai ser Sito Miñanco mala persona, joder? Claro, sabes? Non me digas eso. Joder, foi o presidente do Cambados que... Ese tío non ten maldad. Claro, dis, joder, este tipo, sabes? Está guai, pero dis El Matador. Dis, hostia, cuidado. Ou é taurino ou é un fillo de puta. Aparte bueno, tamén así sendo o mismo, pero... claro, é un nombre tan castellanito, tío, a mí repateaba un pouco. Sí, a verdade é que este non debía de Para ser traficante galego, sí, non pega. Tiña que ser o matachín. Ou miña xoia, unha cousa así. No, El unha Matador cousa ou máis. Matachín. Me gustaría. Bueno, pues nada, que la Policía Nacional, en colaboración con la Policía Colombiana y agentes estadounidenses, han desmantelado una peligrosa banda internacional de narcotraficantes, entre ellos el histórico narcotraficante de origen gallego, conocido como El Matador. En esta operación colleron 2,6 toneladas de farlopa.
Me cago en todo, chaval. Pero E un arsenal de guerra, O sea que debían de ter aí... é que fariña 2, tío, isto é increíble, Hostia, aparte xa 2,6 toneladas, Non sei se será máis que fariña, xa que veña a policía colombiana, a mí xa me cojona, xa digo, hostia, andan. Las FARC. É que... Como é a policía colombiana con paus e En mulas. Sí. Van en mulas. Hostia, que racista quedou isto. Sí, home, pero bueno. No, A ver, tiña que chegar o momento de insultar a outras No, a etnias. ver, está claro que Eso sempre estamos, non hai que justificarse. é unha broma. Pois nada, que Se vai escucha subir mal. a farlopa, chavales, é o que hai. Está dicindo aquí que se escoita mal. Hostia, en serio, non me jodes. Sí. Que foi? Bueno, se escoitase algún problema ou tal, avisade e intentamos solucionar. Pois se é mala hora, estamos Ojea jodidos. Stroll, nada, pois era unha troleada. Este tío é un pouco Son moi simpáticos. Non pasa nada. Ahora, en compensación, propón un tema interesante para tratar despois, vale? Sí, participación no chat. Deberes. Xa que estades aquí... Espabilarme, joder, que estamos dormindo, veña. Facede algo. Queres empezar a artigo tema? Solo por... non sei. No, valle dando. Que aparte, preparáchelo ti, joder, Bueno, pero... Tampouco te penses ti que tal. Bueno, No, pues nada. confío plenamente, joder, o Sí, sea, home. estarme dicindo que non te curraches o suficiente. Fixo no xa mañán en El unha tema. hora e media. Non, home, non, joder. Chame, sí, a verdade é a verdade. Logo pode ser a hostia ou non, pero non me lo vou Pero lévalo pensando toda a semana. pensando Ahí está. en que o teño que facer. Ahí está. Tema. Bueno, vamos, o sea, despois temos máis cousas máis serias, pero así un breve inciso de seguimos machacando Navidades. Dalle. Consumismo nas Navidades, non? Sí. Había que comprar tanto nas Navidades. Ti que opinión che merece Totalmente. todo este tema? Eu creo que compramos pouco. Sociedades de consumo, o terceiro mundo ten que producir, chavales. No, joder, a ver. É que ao final isto volvemos a un tema político, casi, o sea... No, pero bueno, non ten por qué, o sea, A ver, a ti, min- por exemplo, na túa casa é o mítico que en Navidades vais e olla completamente. No. O sea, non A é ver, isto que no, a ver, sí que é verdade, porque sempre compras máis porque é como a excusa, rollo, eu que sei, ven aparte moita xente á casa tal. é como nenos pequenos e tal, entonces bueno, que se Papá Noel, que se Reis, entonces sempre tes un pouco máis a excusa, non? Ou regalas, eu que sei, a meus pais colle algo, a quen sea, non? Entonces Buah. é como fecha de excusa, pero realmente non Xa, non aumentamos é que- moito máis o consumismo, non? Sí. Cago en Dios, foi, se mi tío tiña aí unha cousa interesantísima que che pedi. Oh, e ti que? Eu todo o que sea consumir no sistema capitalista, mal. Eu todo o que teña unha plusvalía, mal. Pero bueno, as Navidades a tope con elas, o sea... Pero eso non che coincide, macho, na forma de pensar. No, Estás chequeando o argumento, chuzos. Joder, Eso é o non que, pode é o ser. que falamos con Jessica, eu non podo ser 24 horas de esquerdas, a veces necesito, non sei, A ver, explotar a alguén. pero está ben. E nada, pois así relacionado co tema das Navidades, outra cousa que na nosa cultura o mellor xa está como dentro deso, pero ti matache o porco. Hombre, a ver, eu non. O sea, eu Foi o carniteiro, pero... eu tirei dela ese tipo de historias. Que grande, pois sí, é outra desas cousas. A ver, sí, que isto Oye, podemos- que opinas que se maten os animales? Claro, é que aquí podemos entrar a debate, o sea, eu considero que, a ver, pareceríame ben que todos fóramos vegetarianos e tal, que que houbese cero maltrato animal. Que pasa? Que como non o hai, eu son bastante carnívoro e cóstame asimilalo, Xa. pois eu mentras teñas os animales na casa ben, o sea, o que non lle vexo sentido que porque sean para comer, porque o porco sea para comer que o trates a patadas, ou Pero que... que eso non creo que haya nadie que o faga. Pero, joder, a ver, Home, a ver, sí, totalmente, seguramente. ou eu que sei, por exemplo, nós temos por exemplo, o meu porque eu que sei, o sea, nós temos o porco, non? E o noso porco está fora todo o día. Claro. Rollo, Sí, está sí, fora, está despois como á Dios. noite metémolo, tal, vale. Agora hasta se mata dunha maneira que non sufre, rollo, Que para que non pistola. sepa, é cunha pistola, rollo, mato e xa está. Como que non é un animal que leva unha mala vida. No, e ao final que está moito menos sometido ao estrés que cando vai ao matadero, sabes? Claro. Na casa del tal, onde está sempre, te chill. Totalmente, o sea, que, a ver, sí que é verdade que antes era bastante barbarie, pero tamén era a forma de facelo, quero dicir. Home, non había outra, ou lle dabas un mazazo na cabeza ou botábalo ao banco e... Pero bueno, o sea, o que é o da matanza do porco teño como algo de cariño no sentido que,
joder, de toda a vida, desde que son pequeno, acórdome de que viña meus abuelos, meus padriños e tal, axudaban, despois cenábamos todos xuntos ali, era como un día Sí, que era como unha festa. así un pouco, sí, un Claro. rollo festivo. Entonces recordo máis eso que realmente a matanza do porco, que non me interesaba para nada. Joder, claro, o sea, nadie disfruta de ir a matar Nada un aí bicho. rollo sádico, non me interesaba Xa, velos pero sangrar, sabes? Ademais, cando és pequeno que vas, axudarlle a É velo teu todo palo máis inocente. a abrir e a Sí. aguantar os coiros, eso mola. O sea, non, non mola moito, pero bueno. No, pero é por eso, por facer algo que a túa familia, non? Estás ali, está joder, guai. eso, tío, tradicionalmente, pues claro que sería unha festa porque sería cando había carne de porco, non? Claro. Pero bueno, o traballo que dá, pouca broma, non lle deseo a nadie. Estar 2 ou 3 días ali empantominado, facer chourizos e facer as de Cristo. É terrible. Despois, sabes, había as máquinas de manivela para facer os chourizos, Sí, que sí, metes a carne así por encima, e das unha manivela, e sale a carne, vas metendo a tripa para o chourizo. E quedaba o brazo quente, chaval, de darlle ali toda a tarde a manivela. Wiki, sí. Buah, pero, tío, Buah, cando és esto de- pequeno, Pero eu collía é a dinche. manivela, tío, Buah, reventábala, Buah, Sí, sí, sí. Salía me cago uns chourizos a 1 metro por segundo. É que andaban che dicía allí, a ver se lle dar dado aí, non sei que. Eu, como que non lle vou dar dado? Veña. Buah, é increíble. Hostia, dabas ali, boom, eso molaba, Bueno, Eso facíate sentir increíble. vamos a seguir falando das navidades. Vamos a tirar ahora un pouco de... Ten sentido que nós celebremos as navidades, non? Sí. Ti eres... O sea, a Navidad é unha festa cristiana, non? Sí. Celébrase o nacimiento de Cristo, Sí, supoño. varias cousas, o sea, a resurrección, o rollo todo isto, sí, o sea, todo isto é como, sí, hai coincide varias. todo, non? Sí, porque nestes meses, bueno, sí hai así como varias, non sei exactamente cales en cada día, pero sí. Bueno, pois eso, a ti que che parece que sen creer en nada deste rollo cristiano celebralo? A ver, eu todo que sea festa xa me vale. Por poñer unha Claro, excusa. sí. Que pasa? Mentras non lle dé un beneficio a determinadas entidades, digamos, pois pareceme ben. No, verano, porque hai alguén A ver, cristiano sempre aquí hai. no chat, en plan, en Navidades vaise máis a misa, ou digo eu, non? Ou habrá máis? Supoño, máis oferta, pero que non? sei, como hai en, non sei, Domingo de Ramos ou estes Xa. rollos todos, o sea... Todo isto podémoslo aplicar a extrapolalo a máis porque a maioría de festivos en España É que son por motivos religiosos. Prácticamente todos, a Virgen do Pilar, non sei, o sea, todos son festivos Semana religiosos. Santa. Entonces algo hai que poñer de excusa, porque senón que poñemos de excusa. O día que se chegou á luna, diste, pues tampouco un festivo. Sí. Un festivo por Neil Armstrong tampouco queda moi ben, sabes? O puente da Constitución, eu tampouco creo na Constitución, pero vamos, non penso Pero facer viña, nada. é que non. Te digo, claro. Hai que poñer algunha excusa, está ben. Eu creo que está ben, deberíase conservar. Sí, tío, ademais a nivel, pues eso, tío, xuntarse ca familia e tal. Joder, pero todo o que sea bonito, quer dizer, ainda que sea ahora totalmente desarraigado, porque, bueno, polo menos no meu caso é totalmente desarraigado da religión, o sea, non facemos nada na Navidad religioso, digamos. No. A ver, falo religioso Montar o pero Belén. inconscientemente, o sea, claro, montar o Belén é religioso. Eu non o vexo como tal, eu vexo como montar unhas figurillas que dan ali chulas, pero non penso rollo, ai, a ver se Diosito lindo me axuda. Dios, Sabes? pequeno, O poñerlle isto a ofrenda. Iba a coller 20 kilos de musgo. Ahora é ilegalísimo, non collades murgo, non En se vos serio? ocurra, ahora é ilegal. Tío, o sea... Está en extinción, macho. O sea, o murgo. O murgo, tío. Me cago en Dios, pues debe estar todo na miña parroquia. Joder, porque- é o principal sensor de contaminación. Ai, sí. Sí, entonces acábase, tío, e non se pode quitar o musgo. Bueno, pues entonces botalle... Así que portarse ben, poñer unha cartulina verde que contamina un pouco máis, pero ninguén lle importa, non vos van Ah, multar. claro, sí, o sea, unha cartulina... Un plástico verde poderlle poñer. como Pero ninguén por multa. Ahora en algunhas comunidades onde hubo incendios e tal, estamos en inverno, non se pode queimar restos vegetales, tal. Eso que sentido ten. Claro. E cando chego o verán, xa arderá. Xa todo, arderá, cando xa chego o arderá verán. todo, claro. Sí. É que, bueno, eso sabes de que é culpa? De, non sei, da culpa Do capitalismo do tamén. capitalismo, iba a decir, no, dos gobernantes de mierda que temos. Hoxe vai a ser así, pois é un pouco chapo política. E agora sí, para ir cerrando o tercio Vai. das navidades e tal, vamos a pelis navideñas. Sí. Ti tes algunha así con... Bueno, porque agora, claro, non estamos no tempo, vai vir unha fiebre destas de solo en casa. Vai vir algo non sei infumado, que. o sea, a min repateame bastante as pelis navideñas. Sí, non? Sí. A ver, é como que medio lle teño cariño, pero que xa me cansa moitísimo, porque aparte son todos os anos as mesmas. Va, eu solo en casa, tío, cando vin de pequeno, dixen, Dios, este é a puta polla, Sí, sabes? Porque sí. dixen un rapaz solo en casa, dixen, Sí. va, isto, sabes, é como a min, pero... Buah, ainda vi un cacho de como gravaran e tal, e había escenas super interesantes, o sea, de cando casi atropellou o coche que gravaron ao revés. E se pos, o sea, se te fijas en como vai andando o chaval, notase que está andando para atrás para facer a escena e tal, plan, é curioso o Hostia. tema. Está interesante esa peli. Sí, sí.
Pero bueno, eso máis anecdótico que outra cosa, non me mata tampouco as pelis navideñas, o sea. Bueno, pois a min, a verdade é que tampouco. A ver, que pasa? Que ao final é como Solo eso. axuda a completar a aura navideña, rollo, Sí. entre as luces, as pelis, os regalos, sabes? Os anuncios de Colonia e de xoguetes. Buah. Outra, os anuncios de Colonia. Sí, sí, sí. A ti que eres un moi friki das colonias, algunha vez na túa historia dixeches, vou comprar esta colonia porque este anuncio parece unha polla. A ver, concretamente por eso non, pero supoño que no subconsciente todo axudará. Xa, sí. Porque ao final, eu que sei, Dolce Gabbana, pois sona a marca porque escoitáchela, víchelo hai 1000 veces, entonces igual compras antes Dolce Gabbana que, non sei, Xa, que sí, que... que é unha del ganso, eu que sei. Pero, non sei, o sea, pareceme moi interesantes audiovisualmente. Que pasa? Que despois teñen aí un puntito rancio que flipas. Porque é todo aí Hostia, un machirulo sin camiseta petadísimo, a tía máis recatada da historia, sabes? Sí, sí. Chega, eu que sei, o anuncio de, non sei se vos dades conta, de Jean-Paul Gaultier, de Le Mal, que é como un tío aí rompendo as paredes, tal, chega cun barco pola ciudad, rompe todo aí sin camiseta, mamadísimo, non sei que, e a tía en plan bailando aí toda recatada, e ao final ponche de anuncio aí Le Mal, Jean-Paul Gaultier. E pois, sempre en francés, o nombre das colonias. Porque o francesito ten así un toque fino. En galego, Finísimo, en galego me cago na puta madre dos franceses. Oye, bueno, pues eso, mira, é vamos que a se acabar... chamara Home de Juan da Chousa non molaría. Zara Home, Sí, que é Zara Home. sí. Pero había Zara Home e Zara Home. Joder, tío, foi, se me cago en Dios. Ai, sí, home. Estamos dispersos cambiamos hoxe. o... Joder, sí, hoxe non me... Que a min darme moita responsabilidade. Sí. Estou aquí, tiqui-tiqui, Oxe estás ti, hostia, a semana pasada bueno, a semana pasada. A semana pasada, a última fai grabación, eso mismo. A última grabación dixéchesme, "Buah, xa ideches aí ti e todo". Pois agora delego totalmente. Dixen, non vou facer nada. Para rodear. Non penso esos putos payasos. É que é pequeniño, macho. Pero como que Estamos- pequeniño, eso está de puta Estamos aquí paseime. No, joder, hostia, si me cago na puta. Pero se ademais a gama cromática é a polla, así, dorado, verde, a mí gusta. Quería lle poñer algún toque máis, pero xa non daba presupuesto. Ti sabes o que costa un árbol? Me cago en Dios, chaval, non sabía o que costa un árbol hasta que fun comprar. Antes serio? compraron meus pais, son carísimos os árboles, pero é un cacho plástico. Carai, pois é mellor ir ao monte e coller un pino de verdade. É que sí, pero ainda está a multar tamén, eu non teño vetos. A mí non me colle, mira, eu, tío, na miña Puño un puta eucalipto. a miña puta aldea eu nunca vin ningún forestal, macho, Xuro. No, xa, bueno, Policía nunca, pero nunca. É que por ali, na miña zona viven dous. Que fillos de puta, pero non se Ese- andan cabronos de denunciarte, son teus Home, veciños. espero que non. Pero igual se lle corto o veto na finca deles, lle parece mal. Sí. O a cibro sí que non... Ah, non, a ver. O cibro é o que É outra cousa. é o que ten as bolitas Sí, rojas. Tamén é moi navideño. Sí, ese el muérdago. Sí. No, Si sí. tenemos un muérdago, dámonos un besito. Ese é o que di a tradición e tal. Sí. Non se pode cortar o cibro. No. Que vos quede claro. Con quen vas no Mundial? Falando de Francia, tal, Buah, do pero francés... viñacherme a joder, o sea, Nah, pero pasa- verme a min preguntarme de pero- fútbol é como se ao preguntar final- de hockey. Tío, é que merda. En plan, ao final o Quen Mundial está ahora? con quen sintes máis simpatía? Francia e Argentina, non, chavales? Quen sobreviveu? A ver se nos É rin a aquí, final, a ver xa, se nos rin non? aquí rápido. Francia e Argentina. Francia clasificouse contra Marruecos xa, non? Ou estou no soñando? Hostia, que podo decir que me caen os dous igual de mal. Buah, é que, tío, pois a min Argentina... O sea, hai... A ver, no, a ver, ahora fora coñas, o sea, non sinto o sea, non teño como, sí, simpatía por Tío, ningún dos dous, Eu, realmente. Simpatía tampouco, pero odio moito máis aos franceses que os argentinos. Pero sí, é que Ademais somos galegos, non? igual é polo Hai idioma, moitos pola galegos sabrosura alá, esa joder. que, claro, casi prefiro máis a Argentina que a Sí, Francia, porque porque xogar ao fútbol gustalle tanto tamén. é que como a- sí. Buah. Cuidado, Non, pois eu vou con E Argentina ti que? tamén. Tamén? Argentina, Pois tío. estamos de acuerdo, Os putos está ben. franceses que lle den polo cu, macho. Yes. Mira que eu os Buah, españoles veciños tampouco me gustan moito os españoles, pero os franceses veciños sí, menos, pero ningún un pau, Sí, Terrible isto. Bueno, pois eso. Ahora vamos a cambiar de tercio e vamos a entrar pois noutro tema deste coloquio, non? Vamos a entrar en materia. Que, bueno, hoxe vamos a dar un pouco a turra, non? Pois como antes na noticia do banco que falamos, Sí. que bueno, pois que eso é negativo para a democracia, eu considero que é así, en plan que haya empresas privadas con intereses nos medios de comunicación, está mal, é negativo para a democracia, o sea, non creo que nadie mo discuta, non? Entonces, vamos a falar aí pois un pouco de democracia, non? De la fuerza del pueblo. Sí. A ti, bueno, mira, aquí A ver que me vas a decir. No, pa empezar así como facendo boca, hai tres tipos de
de democracias, non? Bueno, vou ler porque igual me Sí, además, igual me para columpio. poñer a ver, xente, para poñer a xente un pouco en situación hai tamén. 50.000 formas de clasificar unha democracia, o sea, que si socialdemócrata, que liberal, que Sí. non sei que, pero bueno, Sin entrar en moito tecnicismo, claro. claro, old school, non? Para entendernos todos. Que como era representativa parlamentaria, participativa, representativa e directa, non? E agora, bueno, pois vouche poder comentar aí uns matices, non? O sea, Veña. easy. O sea, isto é de política, bueno, de segundo de bachiller, Sí. non? O sea, representativa. Os ciudadanos escollen, hai un grupo de representantes e escollen quen queren que sea o gobernante, non? O sea, Sí. eso é como que sería en España, non? E a participativa, pois hai como unha serie de medios para que os ciudadanos se agrupen e se gobernen. Sí. E a participativa directa, o sea, democracia directa, que é a de escoller directamente, non, cada medida que se queira facer, votar. Se non me Sí, equivoco, como non? referendos continuos. Unha Mais cousa ou menos, é algo Sí. así, non? Se alguén me corrige, pois de puta madre, non? Ti cal crees que deses tres tipos cal é a que mellor che cuadra? A ver, a mí a que Porque, máis... por exemplo, na representativa, Sí. como sería España, non? Sí. Que hai un, pois eso, un grupo político e tal, nós entendemos que os representantes son os máis válidos. Bueno, normalmente, non? Dentro do que son os partidos, pois irán collendo os mellores para que vayan a representar. Sí, pero bueno, tens que confiar xa un pouco o rollo de sempre da partitocracia, en plan, xa tens que confiar en que, o sea, ti votas a un partido e tens que confiar que ese partido vai escoller os mellores candidatos Xa. e non os estás escollendo ti. Entonces Xa, sí. eu en que estou de acordo? Pois estou de acordo co que máis libertad nos deixa a hora de escoller, rollo, o que máis nos A pregunte, claro, canto máis directo mellor. Eu creo que o rollo suizo é algo así tamén, en plan, hai referéndums, cada vez que se quere tomar unha medida, pois eso, faise un referéndum e votas. A ver, é que me parece o máis sensato, porque se nós escollemos un partido cunhas ideas máis ou menos claras, rollo, ainda que os Pacto escollamos, ideológico, como sí, decimos pacto aquí en ideológico, Lume de vale. Carozo. Ti votas ao partido, para que despois poden cambiar, porque pasou máis dunha vez. Xa. Poden cambiar moito de idea, pode entrar outra persoa que lle interese, que teña outro tipo de intereses. Entonces pode acabar facendo casi o contrario do que lle votaches ou da idea que empezaron. Entonces tampouco me parece xusto. Aínda que lle votaras a un partido, tal, pues deberíase poder opinar durante a súa legislatura, pois as cousas que van cambiando, as leis que van sacando, e así. Parece a min o máis sensato. No, eu hasta certo punto, o sea, 100% de acordo, tío, porque ao final, tío, me cago en Dios. Hostia, O pero sea, estás declarando liberada. No, non ten que ver, joder. Bueno, un poquito. Sí, eso son as bases, do Eu- liberalismo. Vamos a partir o mensaje que quero deixar neste podcast é a democracia non funciona por eso, por unha serie de cousas. Sí. Unha, o dos intereses das empresas privadas no medio de comunicación, o sea, porque xa non é a noticia esta de La Voz co Santander. Xa. É que Bueno, xa é continuo. O Ferreras Gate na Sexta, Sí. a censura que había en televisión española, que había na televisión de Galicia, o sea, todos os medios de comunicación pasan A ver, polo aro que queren. está todo Bueno, contaminado, pero bueno. despois profundizamos aquí un pouco máis, pero Sí. ti viches a movida toda que hai en España agora co tema do Poder Judicial? E vin, bueno, o non sei se acabou ou como acabou. No, bueno, pero non acabou tan aí a volta. Pero non é? sí. Hostia, tío, que locura, en plan, o legislativo, que é o como o que o Parlamento, o que escollen os españoles, dice, bueno, pois hai que cambialo. Sí. E colle o judicial, claro, como non, sabes, teñen que ser poderes independientes e Sí. tal, e non hai nadie por encima do judicial, dixeron, no. E co apoio do PP e de todos os partidos de dereita, dixeron, no, pois, no. Non me apetece a min eso. A xente quere, pero a mí no. Xa. Non me gusta. O gobierno, o que elixeu a xente, quere cambiar o poder judicial, pero el di, no. E por iso mismo A democracia non funciona. Xa, e por iso mismo deberíamos poder opinar en cada Directamente, pois. directamente, o sea, porque quen, o sea, é o que máis sentido ten que os cidadáns opinen directamente do que vai pasar. O sea, que máis me dá que 10 personas, o sea, é que ao final eso 10 personas están gobernando o futuro dun país. Xa, Non ten moito sentido, xo pensas fríamente. Xa, pero bueno, ao final tamén hai unha persona con, o sea, política, que traballaba de política e tal. Sí. O sea, con moito bagaje, díxome e non era que fora de dereitas, díxome que a xente vote, o sea, que como que voten todas as decisións
Dixo, é moi peligroso. Xa. E imagínate, tío, o contexto no que vive esa sociedade vai a determinar un montón as eleccións que fagan. Imagínate claro, a ver, que en España nunha época de crispación é bastante complicado, por exemplo, non? Imagínate que pasa como xa te unha entendo. movida desto de que un desgraciado mata a muller ou mata aos fillos, unha Sí. destas paranoias todas que pasan, Sí. non? Que son unha puta mierda. Pois imagínate que estamos nun contexto deses e din, pois queremos mirar de poñer pena de muerte. Sí. Por un exemplo exagerado, non? Eu sei, podía ser calquer outro exemplo. E debido ao contexto no que está esa sociedade, tío, vai a Pódese influir poñer. moito. E sabes, ao mellor a xente non pensa objetivamente e vai a votar a favor de algo así, sabes? Claro, pero ahora entramos no tema de que, en serio, o sea, os gobernantes que temos entonces pensan objetivamente, porque, o sea, vemos que non nos están gobernando demasiado ben. Entonces, vale, eu a veces tamén como que lle teño pouca fe á xente, ao populacho en sí, digamos, pero é que incluso eu teño menor fe aos que nos gobernan. Entonces, joder, pois eu espero que se poderamos todos opinar que o consenso sería positivo. Quero pensar que a maioría votaría con, o sea, as cousas con algo de cabeza. Pero bueno, é ter un pouco fe na humanidade, non sei hasta que punto somos sensatos ou non. É que ti, por exemplo, é que xa só España é o exemplo de que a nós non nos podes deixar así, tío, porque que non, joder, que non. España é un país moi complicado. Tío, o sea, las dos Españas. ideolóxicamente é super variado. Leva aí desde, non sei, desde os liberales e os conservadores de antes da Primeira República, xa eran as dúas Españas, tío. Que hasta sendo un país moi pequeno, non somos un país moi nada pequeno, non, a ver, moi pequeno, non somos Andorra, pero bueno, claro, somos un país pequeno, entre comillas, o sea, depende en población e en extensión tampouco somos un país da hostia. Refírome no sentido de que ainda sendo un país relativamente pequeno, temos como moitísimas diferencias xa dentro do país. O sea, pero joder, imagínate, eso a mí parece máis bonito, tío, as diferencias culturales, tío, pero para poñerse de acordo é super complicado, porque que ten que ver un canario con un do País Vasco. O sea, por poñerche un exemplo. Pero claro, e xa non só que teñen que ver entre eles, senón as realidades que viven, É sabes? que non ten nada que ver. A zona máis rica de España, claro, e outra que está peor, sabes? Por eso que nun contexto moi reducido, realmente, o sea, as opinións serían totalmente diversas, entonces non sei como acabaría o consenso global. Mira, o que propoñía Vox de facer un estado centralizado, o sea, que todo en Madrid, todo centralizado. Buah, xa as comunidades autónomas. Que querían matar. Pero mira as movidas que hai e xuntanos a todos, xa verás o que pasa. Eso non pode ser así, home, joder. Buah, aparte, Galicia vai xo xugo de Madrid, Que eso é imposible, home. Matámonos. Home, non, porque que eu antes, vamos, resucito Resistencia Galega, Boas tardes, está aquí a nosa terra comentando. Fiel seguidor, A maioría da xente que vota non sabe nin o que vota. Xa, eso é totalmente así. Bueno, nós incluídos, porque eu sei o que voto. Home, bueno, a ver, eu sí que sei moito porque... Bueno, porque estás un pouco máis metido, sí. Pero, tío, o 95% da xente vota o PP, programa electoral do PP. A ver, eu a maioría das veces non me leo... Toros e cocaína, puta se caza. Sí. Ese é o que votan. Despois non sabe que detrás ven o liberalismo económico, que non lle vai a compensar, e como son... Tío, ou sí. No. Xa entraríamos máis. Buah, ese Depois xa entraremos no país. Tío, o liberalismo contra socialismo, tío, é que daba un programa inteiro e tal. Sí. Pero... Hai os debates moi interesantes, así. Sí. O sea, que tío escoitado varios e gustame bastante. Non escoitei ningún, tío, porque que no. xa bastante... No, pero sin acritud, rollo, hai debates moi sosegados, rollo... A ver, eu se sosegados... Tomado serio. A mí o que non me mola é falar boca chancla, rollo, aí, veña, que tienes un payaso... Libertai lo que surja, Romá Gallardo, todos estes que fan morbo... do odio, tío, sí. porque é que os odian, é que eu odios, joder, como van a decir esas tonterías en internet, sabes? Pero ao final, o sea, é como xente, como pasa do outro lado, en plan, ao final é xente que quere como reafirmar esa idea a xente que xa opina así, entonces tampouco, a mí jódeme moito, en plan, porque ao final tens que ver opinións diversas a túa, o sea, non podes solo ver, sabes, se ti imagínate, eres machista, pois vas ver solo canales machistas para reafirmarte en ser máis machista, rollo, que mérito ten iso? Pero seguramente o fagas porque... Claro, porque sínteste moito máis cómodo. Como entretenimiento, claro. Tío, que queres é algo que sea potable. E ti aí hinchas o peito, rollo, buah, que ese tío ten a razón toda. E reafirman as túas ideas e dices, no, como me vas a dicir ti a min que eso de que hai que quitarle máis cartos ao rico? Eso é imposible, joder. xa que son os putos amos, dannos traballo e ainda por encima queres o quitar. Cago en Dios, su puta madre, sabes dos collóns.
Bueno, non sei por onde vamos. Democracia... E sí, o ejercicio este que vamos facer. Sí, O sea, diséñame é parte moi interesante. o teu país ideal. Primeiro, localización geográfica. A que temos? Galicia ou España? Galicia. O sea, o teu país tal Que sería... pasa? Que me parece un independente? territorio moi reducido, realmente. O sea, para facer algo con algo de sostenibilidade, pois teria que ser máis ben, diría Península Ibérica. Metería Portugal tamén. Ben, Paréceme interesante. Gústame eso. Porque a zona da Península Ibérica, aínda que este gobernada un pouco daquela maneira, realmente estratégicamente estamos super ben. Sí, no, Estamos cerca de moitos recursos. Non ves o está... mapa mundi, xa nos puxeron no medio É que, hombre, por algo. Non foi porque fixéramos nós, foi por... É a cuna da civilización. Pois o tema, o sea, que me estás preguntando? O meu país ideal... De momento, sí, bueno. Bueno. Localización geográfica. Sí. Ahora vamos a ver, empleo... Ti que serías de un corte máis liberal, máis socialdemócrata, condicións laborales, que como verías eso? A ver, é que eu para min vai da Moderado, man. non? Socialdemócrata. Non, ti non te molles. Sí, pero, a ver, eu se queres opino, o sea, Sí, dalle. o caso é que vai un pouco da man. A min gustaríame que económicamente fora moi liberal, digamos, que cada un faga o lle dé a gana. Levántame a mano. Pero despois, o sea, tampouco, o sea, non son liberal anarquista, digamos, o sea, anarcoliberal, que non haxa estado, en plan, eso pareceme un caos tremendo, porque ao final alguén, non sei se chamarlle papá de estado, pero alguén ten que velar Papá polo Estado, esa frase, por eso. esa frase xa dá mal rollo. É que iso é terrible, é de decir, pero alguén algo ten que haber que vele pola seguridade e polos intereses dos cidadáns. Pero normalmente cando a xente di papá Estado é polo das pagas. Di, claro, porque viene papá Estado e te dá unha paga. Claro. No, Pero o tema non vai por aí. Eu entendinte, pero dicir O tema papá Estado... é que a miña opinión é un pouco esa de liberalismo económico e despois que o Estado interveña en cousas máis puntuales de pois axuda aos menos favorecidos ou de velar pola nosa seguridade e ese tipo de temas. Vale, mira. A nivel social, o sea, a nivel social sempre digo que tiro moito polas esquerdas. Rollo, Claro. tampouco me gusta irme a lados, sempre o digo na política, pero sí que é verdad que tiro moito polas esquerdas. E despois a nivel económico, pois eso considérame máis liberal. Penso penso que é compatible. Porque a veces, claro, vese, sabes, un paco ou outro, é o que falamos sempre, pero a min pareceme compatible. Bueno, a min eso de ser liberal sen recordar impostos non existe social, pero, bueno, este é o teu momento. A ver, habría cousas máis, habría, bueno, sen profundizar. sí, é que non vou profundizar moito, senón unha chapaza terrible. Que sería o que máis produciría o teu país? O que máis exportaría, por exemplo, unha materia prima mineral, o que sea, ordenadores, software, Alimentación, Sí. sería, sí. Todo o sector primario, non? Sí, sí. Gústame aí, Sector representando primario rural. é que son moi fan, son moi fan de. Sí, En parte sí. é que eso, a ver, metendo no contexto xeográfico que estamos falando, o sea, da Península Ibérica. Na Península Ibérica aparte temos un produto que flipas, o sea, Sí, a nivel alimentario é unha pasada. Está moi ben. Internacional. Que Sí. país sería o teu aliado e cal declararías a guerra? Ostras, que tema complicado. A ver, A ver, de coña, joder. así tal cual está a situación, non, actual. O sea, sería o meu país ideal, pero o resto do mundo seguiría igual, entendo. Sí. O sea, Vale. bueno, ahora vas a declarar a min guerra a un gusta- país, o sea, pensa... Vale, bueno, primeiro podo dicir aliados. É que a min gustaríame, Un aliado, sí. Bueno, varios. Dale. porque, a ver, nós ainda que estemos en Europa, de europeos temos máis ben pouco. Somos, a ver, europeos sí, pero somos máis mediterráneos que, sabes? Eu creo fielmente que se en Sudamérica se puxeran as pilas, non? Se estuvera todo ben gobernado como debería estar, que tampouco está en España, pero xa me entendes. No. Que estuvera A ver, está peor ali. Por eso, que se estuvera aquí non temos ben. Se estuvera mellor gobernado, que a cantidad de recursos, de cultura e todo, o sea, do increíbles que son eses países, a min gustaría metelos de aliados e podríamos ser rollo potencia hispana a tope. O sea, Sí, unhas potencias da hostia a nivel cultural, a nivel bueno, económico, de todo, o sea, sería unha pasada. Esos serían os meus aliados. Sí. E os meus enemigos, tío, é que Tens que é que a Francia declarar a teñolle guerra, bastante tirria, Que? A Francia teñolle bastante tirria. Hostia, O caso é declarar a guerra a Francia, devolverlle. É que sí. Me gusta. A Gran Bretaña igual tamén, tío. Sí. Meternos aí cos potentes.
Sí, pois a min gústame moito, Francia e Inglaterra, Sí, os sí. europeos Darlle que cañita. O sea, os nórdicos molan, tío, pero é que estos que son Sí. así, os alemáns, os ingleses, os franceses, é a peor Como calaña. moi snob, así unha cousa moi... Se usa unha É hostia. que por encima os franceses di que van, se son latinos como nós. É que Pero bueno, pois eso, pareceme guai. Bueno, aquí queda un pouco de educación, salud, xa non nos metemos aí moito. métete no que Deixámoslo queiras, así. Quer algunha eu embarrome... algunha cousa máis que tería o teu país que dirías, "Buah, isto farío se eu fora, ti ahora eres Francisco Franco, va monte." Sí. Tu país te lo folles cuando quieres. Sí. Así algunha cousa máis que digas ti faría isto, non o faría, tal, Buah, é que ao prohibiría final é esto. moi complicado. Por exemplo, toros. A ver, eu aboliría Caza, todo o que toda esa fora mierda. maltrato animal, aboliría totalmente. Xa. Que pasa? Que despois entramos en maltrato animal e iso. É maltrato animal, pois matar para comer? Pois No. empezamos aí. Entonces, Xa. todo o que sea por divertimento, caza... A ver, a caza borraría totalmente. Buah, é que enlazamos Que moi pasa? ben, porque agora entramos veganismo e vegetarianismo, Sí, Joder. Este Bueno. vai por dado, ao final O- teño que o- levar eu sempre o programa. O tema da caza o tema da caza tamén é un pouco controvertido. O sea, porque se Xa. deixáramos de cazar de todo, igual habría que repolvar algunha zona, en plan outra controlala máis, sería así un pouco, non sei, No, tío, eu penso que o ecosistema regúlase solo. Eu espero que se sí. un libro de biología de primeiro de bachiller, eu creo que será verdad. Será porque é verdad. Eu entendo que sí. Entonces eu primeiro eliminaría totalmente, despois vería a ver que pasa. Claro, logo está esta movida de, claro, que é máis ético ir comprar unhas chuletas, un porco que está 6 meses nun criadeiro, Claro. aí feito unha puta mierda, un jabalí que o máis peligroso que fixo foi botarse ao meu coche. Sí. Entonces, claro, o jabalí non lle gustará que lle metan un tiro, pero bueno, morre, non será a muerte máis limpia, porque ao final darán Xa. tiro onde poidan. Pero bueno, é un animal que estuvo de puta madre no monte, bueno, Sí, morreu hai e distintas formas cómelo. de velo, eu que sei. Xa, eu esa é a única justificación, a única maneira mental que teño de decir, pois Sí, ten algún sentido isto que estamos facendo. ten algún sentido, sí. Despois estas mierdas de ir a batidas, que ponche un asiento, soltan as perdices diante, eso todo Sí, é unha mierda. Non me queres dicir o teu peixe ideal? Ou queres... Pois, a ver, Ou se queres entrar no... No, como escurre o bulto, Estás aí, ui. A ver, o meu sería moi fácil, mira, eu collería situación geográfica, non? Sí. Galicia. Solo. O sea, sí. un núcleo pequeno. Collería todas as zonas galegofalantes. Sí. Os cachos de Asturias, Zamora, León, todo por aí. É que iso xa non sei que fai alá. O sea, eu non Xa, entendo. a verdade que- Eso non... Xa, Total, no, que é que como máis dá o de- mover o marco 10 km. Sí. Tampouco pasa nada. Bueno, é como de que León non sea unha comunidade autónoma, pero bueno. Bueno, é outra cousa que o Bable, que o Castú, que o Aranés, que todo eso non porque non están reconocidos. O sea, din que son Como dialectos, idioma, o sea- Pero claro, cal é a diferencia entre un dialecto e unha lengua? Bueno, ao mellor un filólogo sabe moi clara, pero por exemplo, No, seguramente. Eu estuve mirando, non? Eu que sei, imagínate, o castellano e o italiano pois teñen como, eu que sei, o 98% do léxico en común, non? Sí. O galego e o portugués que fai 300 anos eran a mesma lengua, pois tamén ten, sabes, o mismo número, o mismo porcentaje de diferencia, Sí. máis ou menos, non? Entonces, claro, onde pos o punto de que é un dialecto galego é un dialecto do portugués, que o asturiano é galego con esta outra cousa, sabes? Pero en plan, a min sabes, ten unha riqueza léxica como pa que se legalizara e tal. Bueno, Pois o que o meu país, eso, Galicia, non? Con as zonas galegofalantes, que máis era outro? Bueno, un sistema económico, non? Sí. Está claro que Sí. poñería un maoísmo, bo. Sí. O sea, Bo, hai que meter un maoísmo bo. un maoísmo del bueno. Gustoume a matización. Joder, porque en sí o maoísmo, o sistema de goberno chino ten como moita concepción do rural, non? Das terras e de todo Sí. eso. Entonces eu Tiña, dis. É que sí, tiña porque xa non existe. ahora se que ir olvidando, que ahora China... Pero se China leva sendo a ver, ahora en China a división é as cidades son capitalistas e o agro é social, é De socialista. feito, o problema non agora China con Taiwán. Que lle den polo go aos putos taiwaneses, Anda que aí. son os cans de Estados Unidos. Son un pouco estadounidenses, sí, pero Cago bueno. na puta cos pareo, eso non los quero ver. Xa van incluindo, O sea, non sei se Sí, biches... sí, é que os non sei iban a se apoiar biches- militarmente, bueno, esto vamos. Pero non sei se todos. biches as estrategias chinas xa fame gracia, porque China, claro, quere incluir Taiwán, incluía nos papeles, rollo que... Espera, que Taiwán é de China. Iso é o que din os chinos, e Taiwán di que no. Entonces bueno, están claro, aí batalla a vida dialéctica. é moi complicada. Entonces ahora oficialmente nos papeles pues poñen que Taiwán é de China, e pon China, Taiwán no.
Entonces é curioso, sabes, a dialéctica esa na que están entrando. Están facendo un Puigdemont. Sí, rollo, non somos, en plan, espera, que sí que sodes. En plan, que non somos. Que Pues polo cubano, se queren volverse americanos. Pois eso, o maoísmo, que máis era? O que máis produciría sería, pois, eu creo que tamén sector primario. ganadería a tope. Está moi guai, O sector primario está Sí. moi guai. Home, igual, Cuidar claro, o monte, quitar todas as putas presas e os eólicos, Sí. traer a energía, non sei, de volvernos unha potencia centrales solar. nucleares que Pois tío, a central nuclear está chill. Viche na noticia que non comentamos, pero que están aí co rollo da fusión nuclear, que Descubriron que algo tocho. descubriron algo tocho que igual en 10 anos se empeza a comercializar energía infinita, limpia e hostia. Sí. Ah, de loco. Sí que a caña, a ver, claro, a ver, Xa, sona acabo moi- de dar unha sona- información como carallo moi por encima. Sí, a ver sí. se me entendedes, quen queira que mire, pero Claro. pero que sí, que hai parece que hai boas noticias por aí. Joder, a energía nuclear é a máis limpia de todo. Ti se faz unha gestión dos residuos. O problema son os residuos, claro. Claro. A ver, pasa un pouco igual que os coches eléctricos, vale, sí, non contaminan nada mentre funcionan, pero despois as baterías de litio pois son asquerosas para o medio ambiente. Claro, pero que eu prefiro que haya un puto galpón cheo de barriles nucleares. De uranio. De uranio, literal, ainda que, sabes, que teñan unhas instalacións ben, que non bote radiación, a que estén ali unha nave gigante, a que haya 50 eólicos, sabes? Ese para o espacio arrancando, mandámolos para a Sí, luna. bueno, que- É outra As opción. falas da Mariana. Estaba no barallando, eso de mandarlo para o Pois estaría espacio. guapo, a min pareceríame ben. Como veña de volta, vámonos acordar. Bah, eso desfai no... Se é tan grande non ven, eso é así. O sea, Eso, tío, é que é, tío, mellor unha puta central nuclear nun sitio que 50 eólicos por cada carballeira 15 eólicos. Vai, a ver, como tomar polo puto, como eficiente é o máis eficiente, realmente a central Bueno, nuclear, eu o sea que- non son ingeniero de energías renovables nin de nada, eu non sei No, eu teño escoitado A ver, a nivel Unha central nuclear, a non? nivel eficiencia, unha central nuclear é a mellor de calle, o sea, é a máis limpia e todo. Volvemos ao mismo dos Xa, residuos. se se fai ben, non? Que pasa? Que despois pola, eu que sei, como non me sabe a hora esta que había en Japón, pola ali ao lado do mar e ven un maremoto, e leva xa, claro, está un pouco mal pensada, pero Xa, sí. é unha catástrofe, pero bueno. Que máis me Pero falta? están preguntando aquí por que non os eólicos. Hostia. Dalle unha explicación. A ver, joder, tío, porque ao final os eólicos, vale, parecen moi limpios, vale, matan paxaros, a quen lle importan os putos paxaros? A min sí. No, No, bueno, pero o único aparte- malo que a pre poden ter é eso, non? O de que matan os paxaros, tío, pero o que non é normal é que en todas as putas serras de Galicia é que, o sea, que é infestado, tío, o impacto que teñen visual é horrible. E máis non son Está- solo- Galicia está moi saturada, tío, e queren facer máis. Ora na miña aldea, en Ribera tamén queren poñer eólicos, tío, me cago, un día se vou ali de noite co tractor e rompolle todo. Pero, o sea, non son solo tampouco os paxaros e tal, sabes? O sea, tamén son os insectos, que matan un montón de insectos que é preocupante, sí. E de feito, tamén espantan o resto de animales que hai pola zona porque, o sea, como que generan, o giro aos motores generan unha frecuencia de sonido que a nós non nos molesta, pero que aos animales sí que os espanta. Entonces como que as zonas onde están os eólicos quedan un pouco desiertas de fauna. Non sei se irán acostumbrando ou que. Si, eu vira que enforcarei, en plan, vira un reportaje rollo de ganadería e tal, Sí. salía ali falando tipo que, bueno, Caravacas acostumbráronse, pero que, bueno, que Pero non lle molaba non lle nada, fai gracia ningún. Entonces un animal salvaje sempre se vai Claro, ir desplazando. El arranca porque un animal salvaje... As vacas polas ali, claro, pero un jabalí non. un jabalí vai por onde lle sale dos collóns. Claro. E eso, tío, é que pare o puto espolio enerxético a Galicia. Sí. E tal. Bueno, mira, países ao que lle declararía a guerra. Estados Unidos, obviamente. Si se independiza Taiwán a Taiwán. Estados Unidos e todos os apoios dos Estados Unidos, non? todos os países que sean liberales, incluso, non sei. O sea, ti meterías ahora no conglomerado este que están facendo de China, India... non sabes como vai o tema? No, O sea, de países a ver, emergentes. E que ahora no mundo está a OTAN, Sí. non? Pero Que son rollos que militares, está non? Estados Unidos, e bueno, como con máis convenios, é así. Está Estados Unidos e bueno, España entre eles, os países, a maioría dos países Sí, europeos Francia, e todo o rollo, vale. E despois hai outro conglomerado desos que cada vez está ganando máis países que está liderado por China. Con India xa está. Está Ganaron. China con India, que de feito Estados Unidos non está moi contento porque estaba baixo o xugo de, o sea, porque tiña a India baixo o seu xugo. Claro. Históricamente, entonces ahora está aí desmandando un bueno, pouco, seríamos está ingleses. negociando con China e tal, sí, bueno, e Gran Bretaña está tamén un pouco crispado.
E nada, que hai varios países aí potentorros que están como en vías de un desarrollo potencial da hostia, que igual nos compiten aí ca OTAN. No, Igual hai é que problemillas. van ganar, joder, xa non é competir. Tío, pois, Xa. eu alegro-me moito porque ya lo decían los chicos del maíz, pero llegará el día en que Occidente pague tanta tiranía. Xa. Ten que ser. Bueno, declararía a guerra a Estados Unidos tal, e aliado Portugal, cal era o último que tiña que decir? Algo que tal, pois eu faría gulags. Sí. Os empresarios todos que teñen unha riqueza construída a través do traballo dos demais, que son nada máis que parásitos, Sí. ao puto gulag todos. Así de claro. Nada. Hostia, pero sería máis tirano que a min, Non che parece? Pero solo cos malos. Está ben. Entonces Solo está ben. cos putos parásitos que se noten do traballo dos demais. está ben. Eso, solo con eso. Nada. Hostia, tiña aquí... É que vamos cortos de tempo, non? Levamos 1h10. Ou que? Sí, sí. Temos que dar un pouco de cañita. Están dicindo aquí enemigo Estados Unidos. Pouco querer durar. Joder. Xa, como bueno. Pero un galego vale por 100 yanquis. Aí está. Hombre. Eso, as Termópilas. Aquí é onde los contendremos, chavales. Bueno, damoslle un repasito a veganismo e vegetarianismo, facemos curiosidade. Sí, parece, eso ¿no? parece interesante, sí. Depois teño aí algunha curiosidade que me parece... Bueno, desde Bueno. unha curiosidade, despois imos con algunha da Navidad para rematar, que Sí. me pareceu interesante. Ah, mira, eso non vireu. Home, sorpresita. Vouche facer unha serie de preguntas, vale? Dios, dispara. Veganismo e vegetarianismo. Sí. Unha persoa que non se alimenta de animales está sana. Sí, pode estarlo perfectamente. O caso é que, a ver, que pasa aquí? Eu creo que na dieta que temos todos nos últimos anos e así, o sea, incluindo carne é moi, o sea, Abusamos moitísimo, o sea, sí, comer pero carne todos os días é unha locura. Pero dentro do tal é fácil ter unha dieta equilibrada incluindo todos os alimentos. Que pasa? Que cando te reduces a veganismo, por exemplo, ou ser vegetariano, hai xente, como todo, que o fai mal. Entonces quita toda a carne e igual non sustitúe, sabes, o que lle aportaba a carne. Que podelo sustituir perfectamente por proteína vegetal, é así. Pero hai xente que non o fai. Entonces, a veces é como, vale, si deixo de comer carne por convicción, que está ben, Sí, pero bueno. tens que coidar tamén a túa saúde, o sea, que mira ben o que estás facendo. Claro. Mira, eu ao Podes estar final, totalmente sano. O tema este da saúde, cando eres vegetariano e tal, que din, "Buah, como vas a estar sano se non Sí. comes carne, te estar logo perdido." Eu unha vez estaba unha mañá vendo a televisión española, Sí. que a miña abuela e tal estaban falando dese tema. E había un... Joder, pues un profesor, alguén que sabía do tema, non? Sí. Máis que nós, seguramente. Decía, tú puedes estar sano sin comer carne. Él decía, no. Ahora ben, o porcentaje de carne que temos que incluir na nosa dieta, non sei se dixo que era un 10%. Xa. O sea que, se cadra é máis insano comer a cantidad de carne Xa, que de máis estamos que de comendo menos, sí. agora que non comela, Xa. sabes? No, sabes o que che quero dicir? Non está Claro, aí é que esa ao final dicotomía. é realmente, o sea, se nos preguntan, a dieta que levamos ahora mismo é sana, pois igual che di tampouco, non, Claro, sabes? Claro, é o tema. nos comemos carne casi todos os días, sabes? Xa. Bueno, se non é carne, pois Bueno, é un cacho de peixe. o que é a dieta atlántica basase moitísimo en Sí, carne, o sea, porco, vaca, tal. tamén che digo, somos o segundo sitio do mundo no que máis dura a xente, así que Sí, a comer touciño, chavales. Sí, A sí. comerlo cocido, Pero de porco celta. Non, de porco da casa, ten que ser, senón non vale. Sí, sí. Non do ibérico. Bueno, hasta certo punto, pois mira, antes falamos de matar o porco e tal, e supoño que un porco criado na casa ten que ser mellor que un do matadero, non? Que come pienso solo. Home, lógicamente, o sea, Porque terá máis grasas insaturadas, e bueno, porque o tío estará máis contento e saberá mellor. Me digo eu. Pois sí, digo eu. Home, a felicidade sempre dá un puntillo de sabor. Sí. Bueno, continuamos, non? A produción deste tipo de alimentos perxudica ao medio ambiente. Bueno, este tipo de alimentos, soja, seitán, todas estas cousas, non? Da hora. A ver, é que realmente, o sea, É o mesmo. se nós comemos carne, temos que plantar para darlle de comer a esos animales que estamos comendo. Se comemos nós esas plantas directamente, tamén temos que plantalas. Entonces, non sei que ocupa Claro. máis. Claro, sí. Se o forraje vas vacas ou se a nosa soja. Sí, É que pero non bueno, ten moi por lo claro. menos o que é vegetal, sabes, captura carbono e tal. Xa. Pero bueno, o que te estaba dicindo eu é o mismo. Ao final a soja, vale, se a comes ti, pois será mellor. Sí. Pero logo barbacas estas que pensas que comen? Xa, Comen xa. soja, comen millo, Bueno, sabes? comerán de todos, Claro.
Entonces, pues bueno, eso A ver, eu non somos ingenieros agrónomos, non? No. Eu non sei se realmente ao mellor sabes, se todo o mundo se volvera vegetariano, terían que as superficies de cultivo terían que crecer moito máis, non? Porque ao final, sabes? A ver, eu iso pensaba Sí, é unha verdade. escoitaro, pero despois vin noutro sitio que non é tan así. Claro. Porque ao final é o mismo, se as extensións que estamos utilizando para alimentar os animales que estamos comendo tamén se utilizarían para alimentarnos a nós. Entonces E non perde energía, porque é por isto do rollo é da o pérdida mismo, de energía. rollo, é como o mismo, o sea, é un espacio como moi similar. Entonces tampouco non cambiaría demasiado. Claro. Ademais que, joder, hai modelos para producir carne, eu que sei, joder, as vacas, as bestas no monte, Sí. todo eso, sabes, enriquecen o ecosistema. Sí, Isto, sí. cando veñen os biolos, póñemolo aí e tal. Está. Pero como que manteñen sans os ecosistemas, é unha maneira de explotar o monte, de sacar, pois, eu que sei, carne dai, non? Que ao Claro. final, bueno, a carne toda que comemos que compramos no súper, pois virá de A ver, cebaderos, virá de granxas, Eu creo que o de... punto máis interesante do vegetarianismo e do veganismo é abolir o maltrato animal máis que a sostenibilidade, sabes? Xa, non? Sí. O sea, Sí, parece sí, eu o punto creo que máis interesante, sabes? Sí, de, sí. Home, mira, a ver, eu non estou podendo aquí comer outra intentando cousa pa que imos sabotear comer a nadie carne. vegano ni nada. No, claro. Bueno, de feito, Pero bueno, é estamos a miña dicindo- opinión. Sí, eu apoio, o sea, eu son consciente, apoio totalmente. Que pasa? Que me resulta moi difícil facelo, leválo a cabo. Xa, Porque me gusta moito a carne, e disfruto moito, e se tuvera que quitala ia me costar moitísimo. xa. A ver, ser vegetariano, aínda así, ser vegano pareceríame casi Tío, imposible. ser vegetariano é unha mierda, o sea, é unha mierda. A nivel sabor. Relativamente easy, o sea... Sí, ser vegetariano, sí. Sí, joder. Uns ovos fritos con unhas patacas fritas, Bueno, ao non final- teño un filete, pero entran pequeninos. É podendo comer queixo, ese tipo de historias, queixo de verdade. Claro, Que a ver, sí. vale, hai sustitutivos, pero eu ainda non topei un que me soubera igual, Eu nunca provei o queixo falso. Eu algún sí, pero É nada, non? é como os embutidos, é así. Que pasa? Que a veces tampouco vexo moito sentido de facer cousas que parecen carne que non son carne, quero dicir. Sí, tío, porque... Ti crees? Sí, joder, por que no, tío? Mira, o futuro é Non hai carne. nada que teña textura de carne que non sea carne. Pois que fagan eso para que sea algo variado. Pero aí está, o futuro é en laboratorio. Facer Sí, chuletóns de laboratorio. din que Eso sí. eso é, vai ser así. Pero Despois como infiltras ese chuletón de grasa? por células nai. Nada, pero as Que células... se reproducen, o sea, eso xa verás. É que dentro de 20 anos vas te comer un chuletón de feito no clínico que vas flipar. No, eu só como chuletóns de bandeira. Xa. Do matadero de bandeira. E canto máis sufra a vaca, mellor, non? Vou na matar eu sempre. Sí. Bueno, ahora esta pregunta, bueno, pues como que xa respondimos, non, pero todos os produtos vegetarianos e veganos son sanos? No. No. O sea, porque unhas patacas fritas leis seguramente sean veganas. É que sí, o sea, hai cousas veganas que son totalmente insanas. Buah, tío, É que iso non ten nada que ver. Como funciona o marketing neste tema, tío? Porque outro É día... horrible. Era viño, en plan, estaba comendo, sabes, que a miña familia e tal, Sí. e había unha botella de viño e tal, e dixen, hostia, mira, este viño é vegano. Sabes, porque tiña o Sí. sello de vegano. Eu, ai, me cago, desde cando se Sí, bota sí. nada vivo... desde cando se bota un cacho de xamón ao viño, É que sabes? É puto marketing, todo É marketing. no queixo, rollo que che poñen sin gluten e tal, en plan, pero que non ten gluten o queixo, sei que me estás contando. Claro, pero é que... Que pasa? Que despois tamén ves outros prospectos, o sea, ves outra Xa. e dis ti, vale, a veces ti, por Ti exemplo, compraches un sándwich algunha vez nun aeropuerto. ti fíjate, sí, Eso é moi flipase. E É máis fíjate- conservantes que atún, pero indo a cousas moi básicas, baste ao queixo rallado para botarlle a pasta. Buah, xa. Non é queixo. Ten de todo menos que... Ten fécula de pataca, ten non sei, entonces claro que che ten que poñer que non ten gluten o queixo, porque hai queixos que Xa. teñen gluten porque lle botan de todo, queixos que non son queixo. Xa. Entonces, para irte a un queixo rallado que sea queixo, teste que fijar ben. Sí, sí. Xa Bueno, non digo algo moi cutre, rollo, pero hai como queixos que temos interiorizados, rallados, que son queixo e non o son. Bueno, hai embutidos que levan unha cantidad de leite en polvo que é a hostia. Sí. O sea- Bueno, é azúcar, é de todo. Entonces, O bueno. sea, bueno, E pues pode ser vegano e ter 1 kilo de azúcar e... Claro, bueno, por eso, o tema este de todos son sanos. No. Bueno, e ahora, pois e tal, cerramos aquí con esta pregunta tal e vamos ás curiosidades. Veña, Que que traes hoxe? No, Sóleme espera, tocar. un último apunte, así moi filosófico, ¿no? Bueno, filosófico. Ostras, a ver, veña, No, dai. non é tanto. A ver. Por xa me decepcionaches. que porque los a min o animales que me gusta... no tienen derecho a la vida. Sí. ¿Por qué, William? A ver, teñen É que é un dereito... complejo difícil, o sea, é un tema difícil. Por que, rollo, non, É un para tema mí complejo. teñen dereito á vida, arrebatámoslle igual. Quero decir, non é cuestión de que teñan dereito ou non. Para mí sí que, sabes, todos os seres vivos teñen dereito. Que pasa?
Depois igual ves unha mosca aquí e aplastas cunha man e dis, vale, ten menos dereito isto que é o meu can. Pois non sei. Pero eu fun capaz de matala. Hasta certo punto. Mira, que animales teñen dereito a vivir, tío? Ti, se eres Batista, eres capaz de coller unha vaca polas orellas. Sí. Matala, digo, pois tómate un chuletón, Sí. porque merecelo, eres un depredador e tal. O sea, só deberíamos comer o que podemos matar que as nosas propias mans. Sí, a mí me parece moi boa idea, É que todo o mundo... Bueno, eso é moi sacho, en realidad, non? Que cada un tuvera que matar os bichos que come. Sí. Aí sí que se volvía vegano todo Cristo. Sí. Eso non, sería un... pero... No, pero eso se sacara o goberno unha lei así, reducirías, eu creo que é o principal para reducir o consumo de carne totalmente. Tío, sabes cal vai ser a terceira revolución industrial? Autosustenta... Joder, como se di esta mierda, hombre? Sostenibilidade ou que? Sí, non sei que decir. ser autosostenible, en plan, generar os teus alimentos, placas solares, sabes, todo na túa parcela, vivir ao máximo. Seguramente. Que pasa? Eu penso que sí. Co das placas solares e tal. Autosuficiencia. Sí, autosuficiencia, sí. Sí, pues pero bueno, total, ibase readaptar a industria, claro, Claro, a abastecernos de artículos para poder ser autosuficientes. Sí, pues a darnos eso, tío, placas solares, sí. Hasta o sistema económico se readaptaría, que eso sería a polla, en realidad. Bueno, pero imagínate, o sea, unha e atraparíamos cidade moitísimo máis carbono, en plan, porque, Sí. bueno, todo o crecer máis vegetales, máis carbono se atrapa. Ti imagínate o mítico dos proxectos estes das cidades con todo nos tellados como hortas e tal, e placas solares e non sei que, o sea, é bastante increíble. Verde, sí, mola. Pero bueno, ao mellor algunha cidade destas chinos que porque montan unha cidade O sea, en 10 anos teñen unha cidade de 1 millón de personas. Buah, biches a mega ciudad esta, o mega complejo que están facendo nun país árabe, non sei se é Arabia Saudí, non sei onde é, No. que no desierto que se chama Línea, que o sea, literalmente furaron, rollo, fixeron unha línea no desierto, en plan, cavaron para baixo. No desierto e dentro do burato van facer rollo un montón de edificios e complejos e cousas así, metidos en plan, o sea, Sí, o como por proxecto debaixo do nivel... é como do proxectos máis grandes da historia, así rollo, é unha barbaridade de proxecto. Non sei exactamente en que vai consistir porque non me dou tempo a velo en profundidade, por isto tampouco quero dar moitos máis datos, pero ten pinta de que vai ser bastante increíble de ver. Hostia, pois a min que me mola moito así o tema este da ingeniería, que son moi friki, pois Por teño eso, que eu mirar. vino e acordón, dixo, "Buah, que locura isto, teño que investigalo un pouco máis." Bueno, pasamos a curiosidades que se nos va o tempo. Veña. A ver, a miña, eu que sei, hai moita xente, por exemplo, nós que somos da estrada, esta, Sí. sabes, hai moita xente que xa o conocía, non? Pero la primeira calculadora mecánica que multiplicaba. Pois bueno, que pasou? Que a inventou Ramón de Berea, que de onde é? Da estrada, era parroquiano noso. Hostia, é que nós... A ver, xa vimos de foras de serie, é unha cousa loca. Sí, sí, é que, bueno, fue el inventor de la calculadora mecánica capaz de realizar multiplicaciones de forma directa en cortos periodos de tiempo. Este gallego, inventor, ingeniero, periodista e escritor, pois foi o que primeiro presentou o modelo este de calculadora de placas, non? El modelo de calculadora... Bueno, pois eso. Bueno. É o que o primer modelo destes está nas oficinas de IBM de Nueva York, Joder. chaval. Flipa, Lévanos todos os americanos, tío. Cago en Dios, tío, É que maneira terrible. de espoliar, É que por É eso que os Estados Occidente- Unidos... Pero sempre me chama a atención este tipo de personajes, o sea... Sí. Sí, é como... Claro, parece- porque aquí xa pon na noticia, bueno, que morreu en Argentina, Xa. como moitos e tal, e que morreu sen pena nin gloria, sabes? Un máis. Pero pareceme increíble, sabes, a cabeza que ten que ter esta xente, como pa... O sea, calquer inventor, non? A ver, o sea, a cabeza que tens que ter para imaginarte unha cousa chegar a realizala sin ningunha base. É imposible, o sea, é unha puta. É que me parece- o sea, Eu tes que estudiei ser un diseño genio de produto absoluto. 2 anos, o sea, fliparías, O sea, fliparías. E todo o que fagas xa está feito. É que, O sea, é que é iso, o sea, a ver, ahora mismo xa é moito máis complicado imaginarse algo que non haxa. Podes mellorar o que hai ou xuntar varias cousas que hai, non, para facer unha nova, entre comillas. Pero esa xente que se imaginaba cousas como Da Vinci ou así, rollo, O sea, que é tiña un que- montón de proxectos de pero non tiña máquinas. nada, ningún concepto preconcebido Eso para diseñalo. é que pareceme, o sea, é ter unha capacidade creativa absurda. Sí, o sea- Non me colle na cabeza. Claro, que os girocópteros estes de Da Vinci, tío, que ahora hai helicópteros e que dis, tío, isto, tío, foron uns putos alienígenas, é que normal que a xente pense que hai alienígenas, porque que puto sentido ten, É sabes? que totalmente, tío. Pero o bueno, sea, ao non- final, pues é aí unha está. locura. Sí, sí. E nada,
Hasta aí a curiosidade, Sí, a curiosidade de Galicia da semana. Eu acabei, eu xa non vou falar nada máis. Bueno, ahora quedamos calados hasta dentro dun cuarto de hora que cerre o... No, veña. Metín aquí unhas curiosidades sobre a Navidad, xa que estamos na época, pois por falar algo do tema. Bueno, sobre costumbres navideñas. En España, por exemplo, é moi típico, non, o do Reis Magos ou o de Papá Noel, non? Sí. Venche 3 regalos, non sei que. Bueno, en cada país vai cambiando o tema. Nicolás, non? É o de original Papá Noel, non? Sí, algo así, sí, que vestía de verde, bueno, depois cambiou na Coca-Cola. Máis cristiano, claro. A versión máis cristiana. Despois veu o capitalismo e puxo rojo. Xa. O sea que non che debería gustar a Navidad, no, Chuz. É que me encanta, pero cada vez gustame menos. Hai unha tradición aquí que che vai a gustar despois. Teño creo que 3. A primeira tradición que traio é unha que é típica en países do centro de Europa, rollo Alemania, Hungría, Austria e así. Sí. Algún máis, que é a do irmán malo de Santa Claus, por chamarlle algo así. Hostia. Que se chaman Krampus. O asunto é que o tío este é como, a ver, aquí dignos. Vale, se te portas mal, vanche traer carbón. Si ben e diste, menudo susto, o sea, en vez de regalos carbón, vale. Pero que nestes países, se te portas mal, ven o irmão malo de Santa Claus, ven Krampus e andache na cueira, zurrache antes de que sean as Navidades. Sí. O sea, vas así, basicamente neso. Que é como un tío moi chungo. Portaste ben, é un regalo. Sí. Portaste mal, unha somanta de hostia. Sí. Basicamente, entonces, bueno, así salen moito máis sosegados, é que teñen que salir. Sí, porque nós non temos castigos reales. Que non teñen sentido de humor e todo eso, claro. Sí, non me extraña, son ben Krampus e dache unhas palmadillas, unhas caricias. Que bo, sabes? Sí. Que boa comparación os dous extremos, en plan de, se os han portado ben, pizza, e se os han portado mal, veneno. Sí. Pues sería un pouco así. Sí. O home do saco, mira. Sería unha cousa un pouco así. Bueno, o home do saco. O apalpador, bueno, non sei se... Bueno, apalpador é bo. Sí, pero o apalpador cando porque te palpa. Sí. Se tiña a barriga moi chea despois de cenar e tal, mal, non lle gustaba eso non se traía. Hai que pasar fame, non se pode. Apalpador é de palpar, miraba a barriga se tiña moi chea, este non. Pero bueno, isto de Krampus é chungo, Sí. Hostia, ti dis, ti como a neno pequeno, imagínate, coxe botei o dedo a unha clase e dei un par de bofetadas. E portaxeste mal. Estánche dicindo, vai che vir Krampus de noite e tal, eu dormía co escopetillo na cama e dicía, vaime entrar un tío enorme como a Santa Claus, imagínate, un barbudo así a zoscarme de noite. Eu cago por min. Tío, que eu ti dormirías de noite. Tío, o meu abuelo, mira, dicíame moitas veces, vaite dormir se non ven un raposo e cómete. Non sei que, me cago un día unha vez iba no coche, iba xusto tamén con ele, vin un raposo aí nunha veiga, chaval, o puto suelo do coche para que non me vira, tío. É que si que dicía, pero un puto raposo, ven por mí, o fillo de puta, sabes? Pois imagínate un tío de 2 metros barbudo, eso ten que ser terrible. Bueno, a segunda tradición que teño, eu creo que é a que máis te vai a gustar, que igual te mudas xa directamente, a ver. É que en Irlanda poñenlle postres de cerveza para Papá Noel e os Reis Magos, e máis comen as eles, claro. Sí, o sea, fan dulces con cerveza Guinness, é así. Hostia. E máis toman e tal, aquí poñemos o leite con galletas, é iso. Pero é que iso non quere nadie. Un chupito de o sea, aguardiente. para que veñan de verdade, veñan contentos, hai que poñer eso, unha cervecita, unha Guinness e máis, bueno, xa estaría Galicia mellor, pero picamos un chourizo e poñemos un bizcocho deses de cerveza. O da casa, todo un cacho de oudiño, un chourizo, aguardiente. A contrapartida disto é que, joder, como chegarán á última casa. Sabes, teñen que ir doblados. Van perdendo regalos polo camiño, sabes o que che digo? Bueno, eu algunha vez, xa moi de pequeno, creo, pero tamén se lle deixaba... Bueno, o mellor facías na miña casa porque miña nai é así, pero o de deixarlle agua aos camellos, deixaba un capachiño de agua fora, sabes? Sí. E despois igual para túa nai vaciar o rollo. Mira, viñeron beber. Botaba para ir, o carallo. Pero como colaba, Dios, que tontos somos de pequenos, é unha cousa increíble. Tío, pero a ilusión que tes, tío, cando me cago en Dios, cando me traían os regalos, tío, o maior pico de felicidade da miña vida, seguro que é algunhas navidades, sabes, de que había algo que quería moitísimo, en navidades sabía que iba a vir, e cando misteriosamente aparecía debaixo do árbol, eu xa o sabría o día antes. Sí. Xa non me esperaba a navidad. Xa non dormías esa puta noite, que era horrible. Iba, tío, tío, tiña unha adrenalina, tío, pero xuro, é unha puta locura, tío. Ves por ben a mítica abuela a decir, que listos son os rapaces ahora, que somos tontísimos, o sea... Cólanos este tipo de cousas, pero bueno, viva a Navidad e viva a felicidade e hai que manter a ilusión. Iso é o importante.
Despois... É bonito tamén ver aos chavales aí con ilusión e tal. Pois sí. Despois, terceira curiosidade de navideña, tradición navideña. Pois está en Japón, que así é todo que raros son os japoneses, verdad? Olá o noso. Home, O Japón, sea, será como para nos é que son cousas cousas- nuevo chino. Pois resulta que, a ver, os japoneses son conocidos por ter bastante poder adquisitivo e tal, pero resulta que pola Navidad hai moita xente que ten a tradición de ir comer ao KFC. En serio? Sí. Que E ven todo Pero precisamente a marca KFC. a KFC. A ver, despois extrapolouse un pouco, é como hai xente que colle polo, é así. O sea, comer polo. É o tema ben, porque en 1970, que eu non sabía que había un KFC en 1970 en Japón, pero bueno, vale. Sí, no, pues sabíalo porque despois da Segunda Guerra Mundial que lle pasou a Sí, Japón. meteron todo ala, sí. Que quedou Colonizaron un pouco. estadounidenses. O sea, sí, literal, colonizar. Pois resulta que nese ano fixeron unha campaña enorme de publicidade os de KFC Triunfou moito. na Navidad que era Kurushimasu Niwa Kentucky. O sea, que é Kentucky para Navidad. Pero podo pronunciarlo eu. Sí. Aí ¿Dónde está? Telo, a ver. Aí. Kurisumasu Niwa Kentucky. Entonces, ves que aos japoneses como que lle chamou moito. Dios, este está sendo o programa con máis microrratinos. Sí. Que sí. Pero bueno, entendede o contexto, chavales. Bueno, Sí, a ver, sigue. nós ao final somos todo amor, non hai problema. Besos para todos. Pois nada, que vese que lle afectou moito aos japoneses, e pareceu chulísimo o tema, e en vez de comer nécoras, pois marcharon con comer polo KFC, que sale bastante máis barato, por certo. Sí, a recarallo. E instalouse eso como tradición. Como unha tradición, pero, o sea, moi multitudinaria, non é algo que digas ti, hai xente que vai. Pois O sea, como pode ver aquí, hai xente que vai ao Burger King. Faino todo Cristo. Sí. Unha cousa bastante curiosa, pero bueno, un éxito de marketing rotundo, Sí. Hostia, tío, qué locura. Joder, o community manager que se lle ocurre, bueno, Buah. sería xa un creativo, vale, con marketing e tal. Pero vamos, ese tipo, cuidado, a cantidad de pasta que llega no KFC. De locos. Despois, o sea, vou xa ca última tradición. A ver. Seguindo así un pouco polo tema alimenticio e de comidas un pouco, bueno, esta vez un pouco peculiar. Pero resulta que en Groenlandia é típica unha comida tradicional navideña que se chama kibiak. Kibiak. Gustame o nombre, é un nombre bastante interesante. É que consiste en introducir uns paxaros chamados alcas enteiros, o sea, con plumas e todo, dentro dunha tripa de foca. Méteno todo como nunha vincha aquí, non? O sea, Sí, como un botelo. como un botelo, sí. O caso é que non o curan, senón que deixano fermentar de 3 a 18 meses. Buah, tío, que E locura, iso, como o tiburón este. din que o sabor é picante e parecido ao do queixo gorgonzola. Home, ten que ser picante de carallo meter así unha cousa podre dentro dunha Claro, tripa que digamos, sabes? É picante porque, claro, eso ten que ser... Dios. Eso ten que ser ácido, se ten que saber a morte e destrucción. Tío, pero nos países nórdicos levase moito a mierda esa de fermentar, porque o tiburón tamén o fermentan, os arenques fermentan, os estas porquerías de Bueno, paxaros. mítico a comida, non? Bueno, a máis porquería, joder. a que máis cheira do mundo esta que lle chaman, que son Sí, arenques é eso, fermentados. te digo, os arenques Que esta hincha lata, que métenos aí e fermentan non sei canto tempo e, bueno, din que está bo. A o mí sea- me gusta o peixe, vamos. Din que está, o sea, que non ten un sabor moi fuerte, que está bastante bo a metelo así no medio do pan. Pero Sabrá podre. eu que sei, Xa, eu vin bueno, a ao xente final, daqui ao mellor hai comendo, algún nórdico que lle podas un queixo manchego e se cada dañe ganas de igual volver. vomita, sí. A ver, pode ser. Que hai queixos que cheiran máis co castrón, hai que Sí, ver o que sí. dicir. Pero, o sea, eu vin a foto desta comida, invito polo a que a vexades, kibiak, porque é bastante terrorífico, Ten que ser bizarrísimo, non? Porque, aparte, sabes, cando abren... Tripa de foca, oye, pero podense cazar as focas. Así. Alá, ves que sí. A ver, é Groenlandia, sabes? Bueno, Non é... claro, ten que haber máis focas que xente. Claro, entonces é como aquí por tripa de jabalí. Pois vale. Sí. Pero claro, ves as fotos cando a abren están os paxaros cas plumas, é todo enteiros, porque xa non é cuestión de, bueno, aquí o botelo vale, colles carne e osos e tal, e mételos todos dentro tamén dunha tripa e botarlle allo, afumas e botarlle pimentón e tal. Isto é pa diante. Home, non sei se leva moitas especias ou o que leva, pero a pinta era moi mala, o sea, unha cousa así como moi negra. Non sei como non se pudre eso. Pero bueno, co frío que fai alá, supoño que será como claro, non pudre porque fermentará, en plan... será un paxaro madurado.
Que Como carne madura. Como se chamaba o páxaro? Porque eu sei que en Groenlandia comen frailecillos. Alcas. Alcas. Pero Non sei acabado exactamente que é alga. Creo que é un paxaro blanco, como blanco e negro, que ten algo así, unhas plumas llevín. Pero bueno, pois bueno. Pois non son o que decía eu. Podíamoslo poñer de moda. Porque eu sei que en algúns países nórdicos comen o frailecillo, pero bueno, é este bicho que ten un pico así moi grande. Joder. Ves aí... Podíamoslo poñer de moda. O sea, coller gaviotas, que hai bastantes, e palomas, e metelas en tripas de jabalí. Creo que xa o dixen algunha vez, tío, pero puto asco que me dan as palomas, tío, é descomunal, tío. Cando che pasan voando... Palomas ou gaviotas? No, a mí as Que gaviotas... prefires? Tío, as gaviotas nadan no mar, máis ou menos algo se limpiarán. Va, pero... Tío, as putas palomas, tío, que lle faltan os dedos, faltan os dedos porque teñen a lepra, tío, porque dan asco, joder. E cando che voan cerca da cara e che quedan así como algunha pluma no aire, buah, Sí. que de verdade, dan marcadas, tío, xuro, non as soporto. Pero bueno, eu creo que son máis buena onda as palomas que as gaviotas. Home, as gaviotas son malas, joder. Pero que unha paloma... Teño demo, son jodidas. Claro, pero son... unha paloma a mí se me vendo con cancho así, mato, hostia. Que prefires, unha chavala, boa chavala aseada? No, mala chavala aseada ou boa chavala así un pouco... Digo chavala porque son os teus gustos. No, tranquilo que Pues xa me entendes, non? Sí, pero depende do contexto. Sí. Depende pa qué. Bueno, eu creo que con este colofón final ímonos despedindo e nada, que pasedes unha boa semana e felices festas. Veña, chavales, moitas gracias por vernos. Ao final, seguídenos en redes, xa o dixen ao principio, xa non temos Twitter, vale? Non apoiamos a Elon Musk e tal. Por nada, veña, hasta a semana, chavales. Veña.